que é vida, pero tamén é vida todo o que nos rodea. Se nos parásemos un momento para reflexionar, daríamonos conta da importancia do noso papel no trato que lle damos á nosa nai, á nai natureza. Conta a lenda que nas fragas do Eume viven uns seres ocultos, misteriosos, fantásticos, máxicos. Hoxe, aquí, entre os muros deste mosteiro de Caaveiro, a luz das falas do bosque brilla con forza. Porque coa súa luz queren vos transmitir unha mensaxe: que coidedes do planeta, que sexades respectuosos cos espazos naturais, cos ríos, cos animais. Quen sabe, quizáis nun futuro non moi afastado, os vosos fillos ou os fillos dos vosos fillos poidan volver velas brillando e así facer realidade esta fantasía unha vez máis.